pasaría se un personaxe normal e corrente, como calquera de nós ou de vos, vai matando as persoas repunantiñas desas que che fan a vida imposible? Pois que se a idea cae nas mans de Pedro Brandariz e de Javier Seoane, crearían desde logo unha webserie de éxito, de feito xa existe, e chamase Mataría, e unha das candidatas deste ano aos premios Mestre Mateo. Esta tarde conversamos con eles aquí no plató, xa os teño aquí ao meu carón, pero ímonos facer agardar un pouquiño, mentras vos conto que tamén volve a imaxinícola Luz Castro, que nos trae hoxe videoxogos ambientados en Galicia. Ademais, quedamos con Alba Proole e con Raúl García, que nos falan da experiencia de rodar o documental O Gran Camiño sobre as grandes rutas do mundo. Achegarémonos a Oxímorro, o espazo virtual do colectivo Límites, e marcharemos con Caída, o segundo single de Castro. Pero antes de todo isto, temos estes homes que fantasean con asasinar repunantiños. Humor en pequenas doses en Mataría. Nunca pensaches en matar a ese repunantiño que te fai a vida imposible? A típica persoa que fai ruidos mentres come? A que che destripa a película antes de vela? Ou a que che deixa pasar insistentemente no paso de cebra? Pois en Mataría, unha microserie creada por Javier Seoane e Pedro Brandariz, o protagonista fai cumprir ese desexo inconfesable que todas e todos temos. A serie está protagonizada por Pedro, unha persoa do montón que se enfronta en cada capítulo a un personaxe repulsivo que altera as súas rutinas. Desta maneira, atopamos a parella melosa que non para de bicarse, a persoa que che pisa o chan recén fregado, ou o compañeiro que non deixa de mirar o móvil mentre se falas. Este antihéroe anónimo loita, polo tanto, cos problemas deste primeiro mundo. Esas pequenas crises cotiás ás que lle damos moitas veces demasiada importancia. Para cada capítulo, contamos coa participación de diferentes actores e actrices do panorama galego e estatal, que dan vida aos diferentes arquetipos que atoparemos en cada capítulo. Ademais, en todos os episodios aparece un enigmático personaxe mudo que dá o contrapunto ao noso asasino. E ti, que lle farías a esas persoas que che fan a vida imposible? Eu mataría. Que non o pensou. Hoxe temos aquí os dous a ese personaxe misterioso que é Javier Seoane e tamén temos o asasino que é Pedro Brandariz. Benvidos os dous. Bueno, que igual tal? falei, Boa tarde. Boa tarde, igual falei moito, igual o asesino é o outro. Non o eso... teño moi claro, porque aquí cando se crea con dúas cabezas, quen é máis asasino, que ten ideas máis retorcidas, non sei, quen dos dous, Pedro? Pois na escena, na serie, son eu quen acaba matando a eses repunantiños, a esas repunantiñas, pero a verdad que as ideas ao principio eran nosas, pero unha vez que empezamos a compartir estes capítulos de 3-4 minutos, pronto empezou a xente a darnos ideas, non? De eu mataría a este, eu mataría a outro. De feito, temos un documento como que con todas as ideas. lista de repunantes tendes? E levamos 40 e pico xa grabados e os que nos quedan, A verdad que hai moito repunantiño por aí, non? Entón, pois nada, encantados de matar, e aparte, como ben decía aí a reportaxe, pois en cada capítulo a un actor, a unha actriz galego que pasaron moitísimos e os que quedan e todo o mundo se presta, a verdad que estamos moi contentos nese sentido. Xa caso contou todo el, xa contou todo, non me deixan. Son o mudo hasta que va aquí. Non. Imos falar da outra parte que, claro, ter a idea, rodala, gravala, pero despois hai que montala. Esa é a parte un pouco que che toca a ti, que eres a parte técnica, a parte de ser ese personaxe, ese personaxe misterioso e mudo que sempre sae na serie, tócache a outra parte que é a de montar e a de dirixir, e que tamén foi evolucionando ao cabo destes 40 capítulos, non? Sí, a ver, ao principio comezamos pois facendo 2 capítulos por día incluso, que eran así pois máis rapidiños, e logo despois, tras a pandemia, tivemos que facer unha dirección case por WhatsApp con actores diferentes, e como tiñamos moitas ganas de salir, de facer cousas máis profesionais, pois xa os capítulos foron máis de 4 horas, creo, non? Para gravar, 4 horas ou 5 por cada capítulo. Cando antes igual 1 hora xa estaba feito o capítulo. Mira, pillouvos, claro, o confinamento, porque vos empezastes en xaneiro, me parece, a colocar os primeiros. Febreiro, creo, sí, por aí. Pillouvos o confinamento e dicías ti, houbo que dirixir por WhatsApp, e eu sei que lle mandabas
storyboards aquí a Pedro para que se Sí, autograbase. Contame eso dos debuxos. Ao principio debuxaba, pero logo xa... A ver, que tamén tiñamos un ritmo que facíamos en plan, pois... Cada 3 días estábamos pensando a idea, grabando, montando, era como... Non parábamos, o sea, o confinamento pasou un abrir e cerrar de ollos. Ao principio debuxaba os planos, pero ao final puxen ao meu irmán, a sacaba fotos. Pedro, mira, fáme así os planos, máis ou menos, porque non me daba tempo xa a dibuxar. Entre escribir e tal, non me quen daba posaba? tempo. Posabas ti tamén para a foto? Posaba a meu irmán, Ah, teu pequeno. irmán. Sí, o poñía aí como co móvil. Pedro entendíalo perfecto, non? Bueno, perfectamente, mira, eu aí descubrín, sempre me gustou moito a parte de atrás das cámaras, non? A técnica, sempre intentei aprender, pero aí descubrín que o meu é estar diante da cámara, actuar e xa está, porque a veces facíame dibuxos clarísimos ou indicacións moi claras, eu botaba o día grabando e iba super confiado, en plan, bueno, hoxe graveille cousas moi chulas, me dicía, non hai por onde collelo. Entón, en canto poidemos, en canto xa se foron relaxando esas medidas do confinamento, xa volvemos a gravar presencialmente, non? Porque senón é moi complicado, porque a labor técnica, a labor de dirección e de montaxe é super importante, non? Unha cousa é ter a idea, o guión, facer o payaso, que é o que eu fago diante da cámara, pero todo o traballo que te está por atrás é super importante e aparte que é rapidísimo. Este home, vai contra reloxo. A veces gravamos pola tarde o capítulo e a noite só ten montado. Falademe das complicacións, porque, a ver, unha complicación imagino que será idear formas de matar. Esa unha. E outra, a quen se mata? Porque, a ver, saíron persoaxes de todo tipo. Taxistas, youtubers, grupos de WhatsApp, que é fenomenal ese capítulo. Alguén se rebotou, alguén protestou? Ai, sí, mira, os taxistas. Os taxistas. É verdade. O único, claro, metémonos con moitos repunantiños, con moitos arquetipos, non? De repunantiño a repunantiña, e en certos, ao levar moitos capítulos, tamén incluso con algún gremio, non? Pois temos agora pendente un cos panadeiros, con diferentes, pero os taxistas, pois algún se rebelou. Que o personaxe era César Cambeiro, que fai estupendamente, fai un taxista, para min ideal, e nada, aí se enfadaron, se indignaron os taxistas, e o cal ten a súa parte positiva, porque é un dos capítulos máis vistos. É dicir, a indignación a veces, non? O que decían de que falen de min en de que sea mal. Ou ainda que sea ben, porque o demais se supera. Pois sí, a verdad que vamos matando. Sí que é certo, por exemplo, hai capítulos que debemos que darlle unha volta, por exemplo, dos influencers, non? Tamén nos metemos cos influencers, meternos con eles, pero tampouco non ridiculizalos, ni non, simplemente, pois... A ver, o fío ese, o límite ese, difícil, non? Tamén é o chulo, non? Poder, pois eso, se alguén se pica ou alguén lle parece mal, pois algo hai, non? O humor debe transitar por aí, na miña opinión. Aí está. Fálame das colaboracións, nomeamos agora César Cambeiro, moitos actores galegos, pasaron xa por a webserie, tamén outros personaxes que non son galegos, pero que tamén quixeron colaborar. Sí, mandamos que era Instagram, non? Por Instagram, creo que foi. Mandamos en plan a ver se hai sorte, e moitos contestaron. Logo para gravar con eles, pois sí, o sea, mandamos instruccións, máis ou menos fai un plano xeral e un plano máis medio, e o facían, e logo montado, pois, construímos unha historia, non? Unha historia coral, sobre todo os capítulos de pandemia, e creo que foron capítulos moi chulos, sobre todo para aprendizaxe, eso foi a hora de montar, tivo o seu reto, pero tamén me divertí moito montando. Que sorte. Agora estades camiños Mestre Mateo, supoño que vos fará ilusión. Sí, moitísima, porque, é como darlle máis visibilidade, non? A todo este proxecto, que tamén o vexa moita máis xente, igual que estaros aquí. Tamén tuvemos moita sorte, porque na época do confinamento, moitos capítulos que nos subíamos ás redes, logo, por exemplo, programas da TVG tamén os emitían, non? Por exemplo, a revista e tal,
entón todo o que se poda falar de mataría e todo o que se poda ver, que canta máis xente Que ben vaya... faz a promoción, Pedro Brandariz. todo o mundo que vaya, que poda ver, pois é magnífico. De feito, o que falabas das colaboracións, non? Tuvemos moita sorte de que xente a nivel estatal, non? Como Alex O'Doherty, como JJ Vaquero, El Canca tamén. como, bueno, galegos como Sergio Pazos, Robert Bodegas, que agora están en Madrid, pois que tamén colaborasen con nós, e, bueno, pois, pouquinho a pouco dando a coñecer, facendo cousas, non? Porque calquera de nós os dous gustanos facer cousas e pois cando hai traballo, pois xa perfecto, pero cando non hai, pois facémolo nós. Pois Matarías está na rede. Non temos máis tempo, podemos estar aquí toda a tarde. Eu tiña pensado falar contigo da xira dos contos choqueiros. Pero veño outro día. Outro día, acaba de chegar agora mesmo, aínda, de facer 3 pases. Está tamén o Día da Rosalía, no que vas a facer os poderes de Rosalía para o día 24, e tes unha peli por estrear como protagonista, unha peli de Javi Camino, que vas a ser Jacinto, non? Sí, bueno, eso foi unha experiencia absoluta este verán, gravar a miña primeira peli con, aparte, salindo do rexistro do que eu fago normalmente, que é o humor, mas é outra cousa moi diferente, e foi unha experiencia impresionante. Pois estamos pendentes, e quedas pendente de outra cita para falarnos de eso. Perfecto. Moitísimas grazas aos dous, e parabéns polo vosso traballo, que teña de sorte. Moi ben, graciñas. Seguimos, se as salas pechan, quedannos...